Un verán máis, o deporte reinará en Noia, coa posta en marcha da iniciativa Noia Actívase, impulsada do un departamento de deportes que dirixe Laura Salgado. A Concedera de Deportes de Noia, Laura Salgado, presentou hoxe o programa Noia Actívate, acompañada de cinco monitores encargados de impartir as clases. O Concello organiza por segundo ano unhas actividades que foron moi ben recibidas o pasado verán coxectivo de fomentar o deporte na rúa. Unha vez máis, hai actividades para todas as idades, hai algunha das actividades que son exclusivas para rapaces, como o Zumba Kids ou o Body Jam Kids, e o resto das actividades son para, para todas as idades. Non é preciso inscripción previa, calquera pode chegar no momento da clase unirse á mesma e decir que as clases van a ser en horario de mañán e de tarde, igual que o ano pasado. As actividades comenzarán este luns 5 de xullo e rematarán o próximo 3 de setembro. Haberá horario de mañá e tarde cunha hora de deporte en cada un polas mañás será de 10 e media a 11 e media e a tardiña de 9 e media a 10 e media. Ao Pilates, Zumba, Body Jump e Signasia de Mantemento sumas este ano o yoga. As clases van a ser eh, realizadas en diversos puntos da vila. Algúnas clases van a ser pois, no tapalo no curro, temos clases tamén no campo da feira e nos xardins de, do Paseo Marítimo, eh, tamén algunha nas, nos aledaños do local social de Barro. No caso de que a Chubia impida que as actividades se realicen a hora libre como están previstas, trasladaránse ao pabillón Alonso Rodríguez.